Buenas noches, Canal Plus. Saiban vostedes que son a miña canle favorita, sobre todo os venres de madrugada. Sí, en fin, mire, chamo porque teño algo para vostedes. Un programa cómico que vai facer as delicias dos seus abonados. Temática urbana. Home, pois urbana, sí, poderíamos dicir. Estilo neoyorquino. Mire, para que lle vou mentir? Este programa vai de travestismo, chistes en urinarios e pillería de botellón. Que? Interésalles? Bien. Vale. Hasta luego. Que la parrilla. A culpa é miña, son miña. Por non chamar onde teño que chamar. Ai. Boa, sea galega.